O primeiro que temos que decir é que Galicia, e é unha boa noticia, sigue creando emprego dentro dun mercado laboral dinámico. Non? Temos nestes momentos 1.079.000, casi 1.080.000 cotizantes, é a cifra máis alta dos últimos 17 anos, dende o ano 2008, e eu quero resaltar tamén que na comparativa interanual pois temos 17.800 cotizantes máis que en marzo do ano 2024. Por lo tanto, boa noticia esa creación de emprego. Tamén en canto ás listas do paro, vemos unha baixada de 1.800 persoas, e temos a cifra do paro nestes momentos en 119.000 parados, que é a cifra máis baixa nun mes de marzo de toda a serie histórica, dende o ano 96. E eu quero dicir, sempre o traslado, que na comparativa a medio e longo prazo, na comparativa interanual, pois somos a segunda comunidade autónoma de España na que máis baixa o paro, máis de 2 puntos por riba da media nacional. Este paro, que como digo, esta baixada do paro se dá en todos os sectores, en todo o territorio e, sobre todo, pois é especialmente positivo nos colectivos máis desfavorecidos. Creo que son boas novas dentro da prudencia que sempre trasladamos, e nós, dende a Xunta de Galicia, continuamos a traballar por un mercado laboral galego vivo, dinámico e que xere, como non pode ser de outro xeito, emprego de calidade.